Xosé Neira Vilas falecía esta mañá na súa casa de Vila de Cruces. Nacera en Grés, Pontevedra, en 1928, e sempre será recordado por ser o pai de Balbino, ou o que ven sendo o mesmo, o autor dun dos maiores éxitos da literatura galega, As memorias dun neno labrego. Entre os recoñecementos que acadou na súa vida está a Medalla Castelao, o Padrón de Honra, o Premio Trasalba, o Premio da Crítica Española ou o Premio da Crítica Galega. A súa vitalidade levou-no a participar o pasado 24 de setembro no Foro La Región, con motivo da presentación do seu último libro, Semente Galega en América, onde analizou o papel dos galegos na emigración. A nosa compañeira Marina Sánchez tiña entón a oportunidade de sentarse a conversar con él para o programa El Rompecabezas. Semente Galega en América. Así que imos a sementeira. Imos a sementeira. Hai 100 biografías. A biografía de 100 homens e mulleres que aportaron, sementaron en América, aportaron a súa cultura, a súa economía, a súa historia en xeral. De todos os ámbitos, supoño, non? Será cultural, social, económico... Sí, social tamén moito, incorporados a sindicatos e todos os... Sí. Incluso militar, porque hai galegos que loitaron pola independencia de Cuba na guerrilla, na guerra, incorporaronse á loita. Hai de todo. No plano económico tamén? No plano económico tamén. Crearon periódicos, fundaron empresas, fundaron bancos, homens que eran ao mellor uns campesinos semi-analfabetos, cando emigran, tiñan unha enerxía dentro que desataron fora, tiñan posibilidade de estudiar, de desenvolverse, que aquí non tiñan.